O Concello da Pobra do Caramiñal presenta un obradoiro de conciliación para os máis pequenos durante os días non lectivos de Semana Santa. A asesora xurídica da muller María Pérez e a xente de Igualdade Carolina Rodríguez foron as encargadas de presentar o doiro de, de conciliación para as familias durante as vacacións de Semana Santa. Para os días eh, non lectivos e laborables e eh, coincidindo coas vacacións escolares de Semana Santa, eh, a Consellería de Igualdade pon a disposición das familias un obraidorio para favorecer a conciliación eh, da vida laboral e personal fomentando así a corresponsabilidade na, no, na tarefa dos coidados para cadar unha igualdade efectiva e real. O bradoiro desenvolverase en horario de mañá con servicio tamén de madruga e comedor se fora necesario para os rapaces e rapazas de entre 13 e 12 anos. O horario será de 9 da mañá, como é habitual, hasta as 2 da tarde e tamén estará a disposición das familias a, un, eh, o servicio de madruga e comedor Mais tamén haberá un servicio de tarde para aquelas persoas que o precisen, ainda que será necesaria a inscripción dun mínimo de cinco rapaces e rapazas para levarse a cabo. Queremos facer un recordatorio para aquelas familias que precisen conciliar en horario de tarde que temos habilitado un recurso de conciliación tamén no CEP Salustiano Reyeiras en horario de tarde con horario de eh, 4 a 9 da tarde está habilitado todos os días, de lunes a benres, pero é certo que para que este servizo este en funcionamento é necesario que haxa un mínimo de cinco participantes ao día. Este desenvolverase no xa lugar habitual e terá un custo de 15 euros. Este obradoiro desenvolvese tamén como, como en outras ocasións e como ven sendo habitual nas instalacións do Colexio Público Salustiano Reieiras. O custe do obradoiro de Semana Santa será de 15 euros, que terá un desconto do 50% para aquelas familias que eh, inscriban a segunda irmá ou irmán. Será de balde tamén para a terceira. As inscripcións poden ser realizadas dende hoxe no Servicio de Igualdade do Concello e ata o 21 de marzo.